Unir forzas, coñecer proxectos, falar e compartir ideas. Isto en esencia o que se consegue a través dunha iniciativa de networking. Este vindeiro venres, a Asociación Galega de Construción, Agalco, impulsa unha actividade deste tipo en Vila García. A idea é reunir dun xito transversal o empresariado do sector. Queremos convidar a todos os empresarios do sector da construción, posto que Agalco é unha asociación transversal que aglutina non só o construtor propiamente dito, sino en todas as profesións e todas as clases de traballos que se poden realizar na construción, tanto un fontanero, un electricista, un pladurista, todos os sectores. Para que? Para facer un punto de encontro entre estas empresas e que se podan generar sinergias empresariais entre eles. O evento vaise celebrar este venres ás 8 do serán no Hotel Pazo Rial. A cita inclúe unha charla dun experto que afondará no concepto networking como ferramenta de traballo en rede. A xornada vai culminar coas presentacións de cada un dos proxectos e empresas que participen no encontro. Logo haberá unhas presentacións, un momento para presentacións individuais onde cada empresario poderá presentar a súa empresa, explicar brevemente que é o que fai, para que despois no tema de cando fagamos o viño que serviremos a posteriores podan intercambiar tarxetas, falar máis distendidamente, comentar que fan e que poden colaborar. Despois dunha fonda e longa crise, o sector da construción busca recuperar o seu peso na economía. Partindo desta situación, naceu este novo colectivo Agalco que busca unir forzas na procura dun obxectivo común. A asociación que cubre toda a provincia de Pontevedra aspira a actuar no futuro en toda Galicia. Un pouco para buscar ese punto de enfoque novo que ata agora as asociacións non aportaban aos empresarios, non? Por iso nos consideramos que Agalco é unha asociación do século XXI, unha asociación 3.0. A participación neste networking conta con prazas limitadas. Os empresarios do sector da construción que desexen participar deberán facer a súa reserva a través do correo info@agalco.es.